La Festa do Peixe reunirá entre los días 29 y 31 de mayo a más de 5.000 personas en los actos organizados en la presente edición, que cuenta con la colaboración de la Diputación Provincial. El programa de este año incluye actividades musicales y deportivas, stands gastronómicos, mercado de artesanía, campeonatos de pesca y caza y una exhibición de patinaje, además del tradicional charangódromo. Este evento abre el calendario de celebraciones gastronómicas en la provincia de Ourense. Que durante 3 días convirte Bande, que con esta festa, que é unha festa de interese turístico de Galicia, nun centro de peregrinación para todos aqueles que non só queiran disfrutar da gastronomía da zona, senón da amplia oferta que contén o programa desta edición, que se supera ano a ano. Unhos stands gastronómicos que van a estar abertos dende ese venres 29 ás 8 da tarde ata o domingo 31, cun horario tanto sábado como domingo dende as 10 da mañá ata as aproximadamente hacia 1, 2 da madrugada. Durante todo ese tempo, neses stands gastronómicos, poderemos degustar, por suposto, o produto estrela, que é o peixe, e, como non, tamén degustar os diferentes produtos típicos da nosa comarca, da nosa terra e tamén, como non, dos nosos veciños portugueses.